Hola a todos, eu chamome Miranda, el terceiro B do Colexo Ceipa Morrival. Os vou a contar un pouco deste conto titulado Un concurso en musical. A editorial e o destino, a nena se chama Laia, pero todas se chaman Ela Só. Vou vos a contar un pouco deste conto. Laia tiña 4 amigas chamadas Maggi, Tania, Lulu e Sara. E se estaban preparando para un concurso de música para bailar con Jeite. As súas contrincantes chamábanse las pandilleras. Entón, a membra das pandilleras fixolle unha zancadilla a Maggi. Entón, tuvo que ir ao hospital. E chegou a tempo para ir ao concurso, para bailar con Jeite. E sabedes quen ganou? O Club de la Sou. Este libro se os recomendo a nenas ou nenos de 7 a 10 anos. Chao.